A nosa compañeira Raquel Pérez, que facemos cos osos, cos refugallos de tanta paparota, ademais en época de matanza. Para iso estamos cos cooperativistas agrarios con Aitor e Iván Lata. Moi boa tarde aos dous. Hola. Porque vos facedes agricultura regenerativa, xa non contastes algunha vez? É dicir, que aproveitades todo? Sí, hai que aproveitar os recursos que temos á man e un deles porque non son os osos. Recorda que nós tamén facemos venta directa de carne a domicilio, polo tanto, hai exceso de osos na nosa casa. E, polo tanto, podemos fabricar un pequeno abono sólido deles. Os osos na miña casa toda a vida os comeu can. Pois non lle deixamos. Non lle deixamos. Nos aproveitámoslo nós para que o coman as plantas. Oh, sí, señor. E como facedes? Isto, por exemplo, é un oso, non sabemos de que, de vaca, pode ser? Sí, será un fémur de vaca, supoño, sí. Vale. E que facedes? Collédelo? Pois os osos, evidentemente, encárganse de soportar a estrutura do noso corpo, de calquer animal, e son moi duros. Pero nós, para machacalos, para chegar a este resultado, neste caso temos que queimalos. Hai que facer un po de oso. Exactamente. Buscamos pero para facer o pó hai que facer algo para que se desfagan ben. Entonces podemos enseñar onde facemos eso. Nesto, pode ser? Nesto que temos aquí... Igual me dá unha pista. Sí. Vale, un bidón? Pois imos ver o proceso que, ademais, hai moitos estudos que din que cada vez o solo no que cultivamos pois ten peores cualidades, como que está máis estragado, e hai que alimentalo, non? Sí, hai que recuperalo. Que lle vai dar ao oso? Como recupera? Calcio e fósforo, fundamentalmente, é un outro mineral. Ajá. Entonces, pois, é unha pequena parte que nós usamos para enriquecelo. Hai moitas máis, lóxicamente. Non hai que ser ingeniero para saber que os osos dan calcio. Bueno, pero o fósforo sabíalo. Sí, o fósforo xa non sabe tanto. O fósforo non, ves? Evidentemente. Ben, pois imos aproveitar que estes días ben é certo que hai moita xente que, bueno, pois entre as paparotas, as matanzas, etc., acumulamos osos, non temos por que tiralos, podemos dar o can, se queremos, pero podémolos aproveitar para a horta. Como facemos, Iván? Bueno, pois o primeiro que facemos, igual que aproveitamos os osos, pois tamén tratamos de aproveitar, neste caso, 2 bidós que se podían tirar por aí en calquer empresa, en calquer polígono, e simplemente con ese material pois creamos un forno que pode acadar hasta 500, 600 graus centígrados. Carai. Que falta lle fai para queimar os osos. Non é que non é fácil queimar os osos. Non é fácil. De feito, incluso algún despois imos ver, non sempre se queiman todos, ás veces hai que repetir o proceso, non é sinxelo. Vale. O que temos por aquí é, a un dos bidóns, o que hai que facer é facerlle uns tiros por abaixo. Nos falta os dous. Sí, Vale, os dous. Hai que facer unha torre. Entón, cunha tapa que xa lle quitamos ao outro, xa facemos unha base, que nos sirve para pousar aí a leña. Vale. Aí facemos o lume, ten que estar sempre por encima da altura dos tiros, sempre. E aí facemos un pequeno lume, e cando empeza a queimar, xa incorporamos esta outra parte para que faga máis... Encima? Vale. Encima. Isto vai O lume ten que subir por enriba dos tiros, como dixo, e agora habería que poñer esta parte. E agora poñemos esta parte. Pero isto pensástelo vos ou vístelo en algún lugar? Isto aprendémoslo por aí buscando cousas en internet, esas cousas. Estámoslo vendo aí, precisamente. Sí. Eso, bueno, moi importante que sea, que sea nunha superficie plana, porque evidentemente ten certa altura e pode caer, e isto ten moita temperatura, e a ceo aberto, porque chegan as lapas de lume, pois, o doble de altura máis ou menos que... E onde se meterían os osos, Iván? Primeiro faise o lume, despois vanse incorporando, unha vez que temos a base do lume, vanse incorporando osos e leña simultaneamente, mezclados. Vas metendo para dentro. Sí, oso, leña, vas aí entre dous, vas botando e xa está. Vale. Se temos osos que sean máis vellos, por exemplo, aí que temos o xamón, cando acaben, eses van abaixo. Porque estes osos frescos, como o que temos aí de mostra, teñen esa graxa que vai para baixo cando empeza a cocer e axuda a queimarse. E, Aitor, cal sería o resultado? Pois o resultado sería como estes trociños de huesos, vale, que vemos que teñen como 2 tonos, vale? Un blanco e un negro. Os que teñen tonos negros, e sobre todo estes que son máis gordos, que suelen ter bastante tono negro por dentro, que aínda non se calcinaron de todo, apartámolos. Pero o que facemos é aproveitar os que teñen o tono blanco completo. Entonces vedes que o que antes era un hueso que non se desfacía, agora desfaise moito máis fácil. Este aínda ten algo de tono negro, buscamos un por aquí, este seguro que vai moito mellor. Pero por que non nos valería do tono negro? Eso hai que... Non se desfai. Porque non se desfai, porque agora o proceso hai que facer un proceso de moído. Vale. De moído ou aplastamento. Pero entón o que ten o tono negro ten que volver a queimarse? Sí. Vale.
Sería como a diferencia entre a cinza e o carbón. Claro. Este está carbonizado, non foi calcinado completamente, e os outros, os blancos, é o que buscamos. Claro. Vale. E Nós despois como- acaba así. Acaba Sí, acaba así. así. Nós como cando facemos bastante cantidade de osos, pois intentamos moelos máis ao bruto, non? Pero hoxe trouxemos aquí unha maneira que pode servir para calquera que ten Un morteiro. Un morteiro destes de cociña. Simplemente isto ahora é prácticamente como se fora un terrón de azúcar. Bótase aquí este, non? Ois, de porco, de tenreira, hai algún mellor que outro? Non lle poñemos calquera. ascos a nada. O Son huesos. único detalle interesante é que os osos da mandíbula, onde están os dentes, acumulan máis fósforo. Simplemente Vale. eso. Bueno, Sí. Vale, Por e qué? unha vez que está xa así en polvo, que se lle bota a terra así por riba. Podemos usalo así. Podese usar así. Pero tamén hai outras maneiras. Vos sabedes, xa o temos comentado aquí, que os encargados de disolver os minerais do suelo son os microorganismos. E, polo tanto, aí podemos facer un xogo. Podemos intentar diluir parte dos osos moídos en auga. Coa axuda dos microorganismos. Vou-me acercar por aquí un momento. Sí. Vedes que temos aquí os microorganismos. Estes microorganismos perdona, facemos... que son os microorganismos? Claro, os microorganismos Bichería. son... Sí, todos aqueles bichos que non vemos que viven no suelo. Vale. Que, por certo, dato importante, nun centímetro cuadrado de terra, 2 centímetros cuadrados de terra, hai máis microorganismos que habitantes hai no planeta. Carai. Pero aquí hai bichos. Sí, pero nos vemos. Pero que cheira fatal isto. Porque hai un proceso de fermentación nel e, polo tanto, as bacterias producen este olor. Vale. E con eso facemos unha pequena mezcla que hoxe non trouxemos aquí máis que o resultado, donde diluímos os huesos ou outros minerales neste líquido. Vale? Non a totalidade, pero unha parte importante pasa a ser líquido e, polo tanto, nós podemos facer unha pulverización foliar nos nosos cultivos. Pero tamén o podemos incorporar á morea de compost, ao esterco dos animais, podemos metelo na cama dos animais, están ali a cama das pitas, collemos e botamos eso por encima. Funciona moi ben, por exemplo, enterrando o cepellón nesta fariña para xusto antes de plantar, por exemplo. Toma, esa é boa, Esa é boa. Sí, claro. Como se fora un bistec empanado, igual. A ver, está ben, señor. pero o traballiño dá, porque queimar isto... Sí, pero vos pensade que, bueno, hoxe todo sube, o Sí. precio de todo sube, isto podese comprar, Xa. pero se pensamos en que a nosa verdura queremos que sea asequible para todos os bolsillos, todo o que nós poidamos facer para abaratar costes, pois Sí, claro. ten unha importancia. Obviamente. E os osos podémolos ir acumulando pouco E a pouco facelo na todo casa, moi. facelo mellor nun caldeiro, facelo despois. E ademais, as brasas deso podemos usarlas para facer un churrasquiño despois tamén de... Pois Eso tamén. tamén é importante. Home, di ti que despois de queimar osos, facer ali un churrasco, eu que Claro. sei. Que Así sabe. fan, é agricultura ecolóxica e circular. Vas Sí, comendo sí, churrascos, sí. vas xerando osos, vas enamorando, pois Nunca se acaba. perfecto. Vexo que tedes aquí material, isto que temos